As escolas deportivas de tenis de Chantada adestraban hoxe baixo un sol que non é normal neste tempo, xa que máis ben parecía o mes de xuño. Eran os alevíns das escolas os que lle daban a raqueta a pleno sol, unha canteira que comezou esta fin de semana a competir de forma oficial. Falamos con algún dos protagonistas que nos contan a súa experiencia nesta competición. Bueno, a ver, dime o teu nombre primeiro. José Luis. Bueno, que tal? Ben. Como che gusta? Te gustache moito do tenis? Sí. Empezaste o fin de semana pasado a liga, que tal? Moi ben. Ganaches? Ganamos contra a Estrada. Bueno, e ti que tal? Como te chamas? José Ángel. E que tal o partido do outro día? Moi ben. Foron difíciles? Si, o individual, si, no dobles, bueno, tamén foi difícil. Non sabíamos moito xogalo, pero ganamos. É o importante. Claro. Bueno, e agora contra quen xogades o siguiente? Contra Pontevedra, vamos alá. Como se presenta? A ver. Como se presenta? Como pensas? Vai ser difícil? Non nos conocedes, claro, non? Si, penso que vai ser difícil como outro. No tenis non hai nada fácil, non? No, a non ser que non meta o contrincario bola. Que queres como? Con este bo humor íase levando a calor desta tarde, onde os máis cativos na competición empezaron a amosar as súas habilidades coa raqueta, baixo a atenta mirada do seu monitor, que non ten máis que aloxos a estes rapaces que poñen todo o que teñen e entréganse con dedicación a este deporte. Este xa era un adestramento oficial para encarar a vindeira cita, que será esta fin de semana, onde se xunta a competición e a formación, para quen sabe, dentro duns anos, algún chegue ao máis alto. Sí, é importante que estes rapaces son os alevíns, que son rapaces de 10 a 11 anos, é unha categoría limitada a esa idade, e, bueno, están empezando as súas primeiras competicións, e é unha cousa importante que, aparte de entrenar, que sepan tamén pois, xogar os partidos e competir. Non, agora empezamos o campeonato galego por equipos, e, bueno, unha categoría que xogan en segunda categoría, hai outra categoría en primeira que xogan 8 equipos dos mellores de Galicia, e na seguinte xogan todos os restos, non? E nós tocou xogar con Pontevedra, co Club Tenis Pontevedra, ca Estrada e co outro club que hai en Pontevedra, que era o Mercantil. Son clubes importantes, o da Estrada pois, é un poquinho máis parecido a nós debido a que por nivel de población son os xogadores pois, máis ou menos xoga todo o mundo. En Pontevedra pois, sí que xa hai máis nivel de xogo, non? Bueno, os rapaces moi ben, non? A pesar do calorísimo que fai hoxe. Sí, tiñamos unha xornada con moito calor, os rapaces empezaban os seus primeiros partidos de competición con os rapaces que non coñecen de nada, e si competiron a moi bon nivel, inda que, bueno, ao principio pues, sempre hai que axudalos un pouco a hora de axudarles a cambiar de campo, algunha pregunta que teñen, hai que axudarles, non? Estas competicións son máis ben de formación, máis que de competición, máis da que ganou un e ganou outro. Bueno, pues, aquí no tenis, evidentemente, un gana e o outro perde sempre, non? Aquí non hai empate. Pero, bueno, o importante por rapaces é que sea formación, para que por nun futuro pues, podan desenvolverse na competición sin problema ningún. Pois moita sorte ás novas promesas do tenis chantadino.